La Asociación de Comerciantes de Ocouto no está de acuerdo con la sentencia dictada del llamado caso Marta Sánchez. El abogado de la asociación explicaba los motivos. Que a Asociación de Empresarios, pois que non tivo a dilixencia debida na comprobación de que a persoa que se facía pasar por representante de Marta Sánchez así o fose. E por outra banda, o que, bueno, a audiencia ventilará se é unha contradición ou non, ven a sinalar que don Jorge Luis Blanco, que era a persona, don Jorge Luis Blanco Álvarez, que era a persoa acusada, que viña a manter unha relación comercial con Marta Sánchez, o cal, bueno, pois entendemos que non, bueno, que non casa moi ben co que primeiro se dixo.